Levabas unhas galiñas a vender á feira, os huevos, cousas que ti cosechabas na casa, para poder sacar unha perra, para poder comprar pescado, para comprar, non? Había de animales tamén, de vacas, de cochos, de todo, non? Entón, claro, ibas á feira, porque nós, bueno, eu non é que fora moito, porque a miña vida máis foi de estar no campo e estudiar, pero polo que miraba, non é polo que... Entón, había xentes que a mellor compraba un ou dous cochos, non? E na primeira noite tiñan a costumbre de ir a soltarlles da cuadra, para que escaparan. Entón, claro, dábanos cada paliza do carajo, a nosa nai dábanos cada paliza, para nós non é... Pois na feira había de todo, ali non é como agora, que agora non se mira casi nada. Antes había roupa, pero roupas e calcetines, dispensando calzoncillos, así cousas, nada máis que... Despois toda a clase de... O que así había era a clase de ferramentas para traballar. Deso, saches, de todo. Aquilo... Depois había distintas feiras que unhas eran máis importantes, outra do meu pueblo non era tan importante, que era unha das máis tal, pero despois acercabas aí hacia Porriño, que xa era unha gran feira, entón aí sí, aí se miraba hasta toros incluso, bois e todo,